Señor Román, como non se pode manipular as miñas palabras. Cando poida... Vostede veo aquí a manipular. Non teño a mínima intención de meterme en aspectos judiciales. Non sei se lle quedou claro a diferencia entre responsabilidades políticas e responsabilidades judiciales. Ninguén vilipendiou a nadie. Aquí falamos dos feitos que están probados. Os feitos probados son a nulidade da licencia e de que esta señora interviu na modificación puntual para legalizar a súa ilegalidade. Esos feitos son probados e nin vostede os negou aquí. A diferencia e interpretación da gravedade que vostede dá destes feitos é a que damos nós. A diferencia entre a súa concepción democrática e a nosa concepción democrática. Esa diferencia, ninguén vilipendiou a nadie. E non lle consinto que manipule as nosas palabras. Ninguén vilipendiou a nadie. Pedí a dimisión, señor Román. Nos países europeos dimiten cotidianamente moitos responsables políticos. E non pasa nada. Esa é a diferencia. Por eso lle decía que os expertos falan da ínfima calidade democrática deste país. Entende? Estamos falando de responsabilidades políticas. Si só houbera que esperar a que falaran os juzgados para ter responsabilidades políticas, non existirían as responsabilidades políticas. Porque esta señora non é responsable de calquera área. Esta señora está imputada. Que imputación creo que é porque hai indicios de delito, non? Vamos, hai indicios de delito. Está imputada e hai unhos feitos probados. Hai unhos feitos probados e está imputada por unha cuestión de urbanismo. E é a máxima responsable. E ten que ter a confianza dos cidadanes. E os cidadanes non poden confiar nunha persoa que cando non lle dan a razón e lle anulan a licencia o que fai é modificar o planeamento dentro da Secretaría Xeral de Ordenación Territorial para adaptar os seus intereses. Entón, iso porque son asumir responsabilidades políticas. E esa diferencia da súa concepción é da nosa. Igual que o señor Agustín Hernández tiña que ter dimitido polo caso de Barreiros, do plan sectorial de incidencia supramunicipal que era só por Concello de Barreiros e que non unha sentencia, e aí houve sentencia, señor Rodríguez, sentencia que o acusa de desvío de poder, e aí houve sentencia e tampouco se dimite. Aquí non dimite ni Dios, entende? E con estas decisións temos a democracia que temos, e entón, que pode doer ou non a realidade, señor Rodríguez, que pode doer ou non, pero aquí non vilipende a nadie. Aquí facemos unha descripción da realidade, e a realidade deste país de urbanismo está feito de moitas cousas como esta, de moitas cousas como esta, e así temos o urbanismo que temos. Defeitos consumados utilizando modificacións puntuales para legalizar as ilegalidades que vostedes mesmos cometen. Xogan, fan as reglas, son os árbitros, non admiten ni siquiera as críticas, non admiten petición de responsabilidades políticas. E así temos o país que temos, tan ordenado como o organismo, tan moderno. Señor, así vostedes. Muy bien.